unhas mans. Estou facendo ASMR. Explícocho en menos dun minuto. ASMR é a sigla en inglés de resposta meridiana sensorial autónoma. É dicir, o formigueo ou as cóxegas que sentimos na cabeza ou nas costas ante estímulos placenteiros, tanto visuais como auditivos. Para despertaren estas sensacións existen os triggers, activadores en galego. Deles sabe moito Elena, da canle de YouTube Cousas Rarísimas. É importante mencionar o que estou facendo agora mesmo, que é falar en susurros. Ou tamén se pode falar cunha voz baixa, calmada e pausada, en lugar de susurrar. Outros triggers sonoros que compre destacar son o tapping, o scratching, o brushing. Tracing. Finger flutter. Atención personalizada. É dicir, hai xente que o ASMR veñes provocado por sentir que alguén lles está prestando atención, que alguén lles está explicando algo ou que se está realizando unha acción cara a eles, para eles. Hai moitísima xente que non experimenta o ASMR, hai xente que non sinte esa sensación de formigo cando se presentan estes estímulos, xa sexan auditivos, visuais ou táctiles. E ademais de ver xente que non experimenta, pero que os vídeos de ASMR poden lle parecer relaxantes igualmente, hai xente a que lle produce unha sensación contraria ao ASMR, é dicir, que se sinten estresados ou angustiados ante os sonidos, a atención personalizada, os estímulos visuais.
ASMR.